uns orzamentos que por parte do goberno, ao meu entender, son tratados con unha lixereza tremenda e sin mirar para os problemas da sociedade, para os problemas sanitarios de Galiza. Uns orzamentos que converxen, como non podía ser de outra maneira, con unha política antihumanitaria do Partido Popular no Estado e en Galiza. Unha política que prima o pago da débeda da banca por riba da vida e da saúde das persoas, desmantelando o sistema sanitario público para converter a saúde nun negocio. Nun negocio que fará a 4 millonarios a costa da dor e do sufrimento do pobo galego. Por iso, as emendas presentadas por Alternativa Galega de Esquerda inciden nas necesidades máis urxentes do sistema sanitario galego para garantir a calidade asistencial e o equilibrio territorial no acceso aos servicios públicos sanitarios. Na atención especializada, estes orzamentos recortan as partidas dedicadas aos salarios do persoal, polo que a Alternativa Galega de Esquerda presenta unha emenda que devolva os valores dos salarios os mesmos que se tiñan no ano 2012. Non se recolle a construción de ningún centro de alta resolución, perpetuando desta maneira as diferenzas no acceso aos servicios sanitarios públicos de localidades como Moaña, Cangas, Lalín e Lugo, que ademais vese agravado pola necesidade de empregar en moitos casos ambulancias que gravan tamén economicamente as doentes dos territorios con menos servicios sanitarios públicos, xa que os centros de alta resolución permiten que os pacientes podan facerse probas e ir a consultas de especializada máis preto do seu lugar de residencia, evita desplazamentos aos hospitais e libera a estes dun exceso de traballo mellorando a xestión das listas de espera. Chama a atención a reducción de partidas destinadas á adquisición de material e instrumental, debendo aclarar o goberno en función de que criterio vai reducir estos custes, ou ben da calidade do material empregado ou ben do número de material adquirido. Calquera destas respostas vai sempre e perigosamente en detrimento da calidade asistencial, polo que propoñemos que esta partida sexa incrementada. E postos a poñer exemplos concretos, porque aquí todo o mundo falou de curmáns, irmáns, e todo parece que todo o Partido Popular ten familia e amigos moi preto deles que están pasando por unha situación moi tremenda, pois, como os demais tamén temos, eu teño a experiencia tamén dunha amiga que con un tumor cerebral frontal se foi operar ao Hospital Xeral e cando xa estaba ingresada mandaron para casa porque faltaba o material para operación. 3 meses de espera con un tumor cerebral porque faltaba material para operación. Eso é o que está ocurrindo na sanidade galega, por moito que vostedes o nieguen. Porque yo dicen antes y yo vuelvo a repetir, no sé en qué sociedad viven, pero desde luego negan a realidades y esa nunca vaya a ser la solución para los problemas de este país. Pero mientras a sanidad pública afoga por falla de medios, a partida para los concertos con a sanidad privada supón más de 135 millones de euros, solo lo que se refiere a atención especializada. Proponemos aumentar a partida para ampliación do Hospital do Salnés con 2 millóns de euros máis para mellora do Servicio de Urxencias e ampliación dos quirófanos. Unha partida de 60 millóns de euros para expropiacións dos terreos para a construción do novo Hospital de Vigo e recuperar inmediatamente a concesión a empresas privadas para a construcción deste hospital, que xa non vou insistir máis, porque creo que quedou claramente especificado e explicado polo compañero do BNG. Respecto ao Hospital de Pontevedra, contemplamos unha partida para a súa ampliación, xa que entendemos que non ten ningún sentido a construción dun novo hospital tan privado como que se quere construir en Vigo, que nin reclaman a sociedade, nin reclaman os traballadores do Hospital Público de Pontevedra. Melloras imprescindibles para o novo hospital de Ferrol, para o que se dedican 20 millóns por parte das emendas da Alternativa Galega, un aumento na partida do plan director do Hospital de Santiago e do Hospital de Monforte, e a dotación
de 1.770.000 € para a creación dunha unidade de hemodinámica no Hospital de Lugo, evitando desta maneira sufrimento e gasto aos pacientes desta provincia. O desplazamento en ambulancia, o desplazamento de 100 km, de 80, de 60, non é puramente un problema económico que o é, dado o pago do transporte que teñen que afrontar ahora. Pero sanitariamente é unha tortura someter a calquera paciente, despois dunha sesión de quimioterapia ou de radioterapia, a un trasiecto dese calibre. E parece que o goberno non o ten en conta e sigue a condenar os máis débiles a que teñan máis sufrimento. Para facer estes investimentos, retiramos o orzamento de capeláns, servicio que debería de ser cuberto pola Igrexa Católica, ao igual que o resto das confesións. Tamén reducimos o fondo de contingencia, que estaba superdotado con 77 millóns de € para imprevistos, semellando que a Consellería de Sanidade, en vez de planificar, simplemente improvisa. Propoñemos un recorte nas cantidades dos concertos coa sanidade privada, xa que estes concertos deben ser adicados só a cubrir a atención que a propia sanidade pública non pode satisfacer, non a sustituir o papel que esta debe ter na sociedade e na atención da saúde pública. En canto a atención primaria, parece que a Xunta considera que os galegos e as galegas somos parvos e parvas, que nos poden enganar incluindo partidas para 25 centros de saúde con cuantías duns milleiros de euros que malamente darían para a pintura. Os recortes en salarios de personal, nos suministros e material coinciden coa política orzamentaria para especializada e ao que presentamos tamén as correspondentes emendas. Entre as nosas emendas en atención primaria, propoñemos aumentar a partida para a construcción dos centros de saúde de Oia, Pontedeba, Buño, A Capela, Culleredo, O Porriño, Cambre, Pansión, Artesio, Sabiñao, Gondomar, Tui, Marín, Narón e Cedeira. Recollendo os 5 centros que non aparecen nos orzamentos, pero que estaban comprometidos e xa tiñan proxecto feito, incluímos como emenda as cantidades establecidas nestes proxectos para os centros de Conxo, Ourense, 21, Rivadavia, Vigo, Oío e a Illa da Ourousa. A comarca do Morrazo está dobremente castigada nestes orzamentos, nos que non se contempla nin o centro de alta resolución, que condena a esta comarca a seguir dependendo do Hospital Povisa, queiran ou non, nin o centro de saúde Ío, que xa ten os terreos cedidos polo propio concello. Só falta que a Consellería de Sanidade decida construir o centro de saúde. Os centros de saúde son fundamentais, porque son o primeiro acceso aos servicios de saúde e do seu funcionamento depende en boa parte a racionalización da atención especializada, ademais de ser imprescindibles na prevención e formación da poboación en materia de saúde. Por isto incluímos unha partida para aumentar o persoal de atención primaria, baseándonos nas recomendacións do Plan de Memoria de Mellora da Atención Primaria 2007-2011. O programa que sofre maior recorte, e inda que resulte política e sanitariamente incomprensible, é o de prevención e promoción da saúde, que ao entender da Alternativa Galega de Esquerda debería ser incrementado para mellorar a calidade de vida dos galegos e das galegas, porque o investimento en prevención supón reducción do gasto en tratamentos e redunda na calidade sanitaria da poboación. Se todos os recortes que recollen estes orzamentos en materia sanitaria son graves, o recorte no programa de cribado da sordeira neonatal, metabolopatías do recén nado e cancro de mama rayan na inconsciencia. Moi grave resulta tamén a desatención a que estes orzamentos condenan os máis desfavorecidos, sobre todo os drogodependentes e pacientes de VIH-Sida. O convenio CAFEGAM, do que dependen os centros de atención VIH dos concellos, veron recortada a súa partida casi nun 32%, significando que se reduce preto dun 15% a parte dedicada ás adiccións, pero se suprime totalmente o que se adicaba á prevención. Nun momento tan crítico como este, temos o exemplo dos anos 80, donde a crisis económica levou a milleiros de mozos e mozas galegas a entrar nun mundo das drogas dos que moito nunca regresaron.
E non é o momento de recortar en prevención, cando tampouco desde a propia Xunta se lles ofrece nada a mocedade. Non teñen futuro neste país. No, a Xunta de Galicia non lles está ofrecendo máis camiño que o desemprego ou a emigración. Isto fai que 17 das 43 unidades que traballaban nos concellos galegos xa non teñan actividade. Ao tempo, para rematala, todas as asociacións de axuda a alcohólicos, drogodependentes, enfermos mentais, autismo e outras, sufren unha baixada do 10% respecto ao ano 2012, polo que presentamos as correspondentes emendas parciais para recuperar a dotación anterior e incluso recuperar algunhas que xa están desaparecidas dende o ano 2011. Igualmente, presentamos a correspondiente emenda dedicada a recuperar a dotación orzamentaria para o programa de prevención de enfermedades de transmisión sexual. Propoñemos crear un plan de saúde para a comunidade de lesbianas, gays, transexuais e bisexuais. Son un colectivo esquecido e, sobre todo, no caso das mulleres lesbianas e bisexuais, non hai campaña para prevenir as enfermedades de transmisión sexual, nin en moitos casos revisión ginecolóxicas axeitadas para estas persoas. En resumo, a sanidade pública vese gravemente maltratada con estes orzamentos. Implican recortes de persoal tanto en hospitais como en centros de saúde. Favorecen a sanidade privada en detrimento da sanidade pública, mantendo concertos que garanten beneficios millonarios a 4 empresarios a conta da saúde dos asegurados do Servicio Galego de Saúde, mentre se paraliza a construción de centros públicos. Os recortes na sanidade son totalmente antisociais, xa que afectan as persoas con menos recursos e con máis problemática social, as persoas en risco de exclusión social, as persoas que viven en pequenas e medianas vilas, os enfermos crónicos, os pensionistas. Todos serán moito máis vulnerables despois de que se aproben estes orzamentos nos que a reducción nas partidas para prótesis, medicación e vehículos para mobilidade para persoas con mobilidade reducida gravarán a enfermedade. Polo tanto, temos ante nós uns orzamentos ideolóxicos. Non teñen nada que ver coa situación económica. É unha aposta do Partido Popular por un cambio radical na atención á saúde dos galegos e das galegas. Un plan que vai dirixido a aumentar cada vez máis a atención privada, a que cada vez máis os servicios dedicados á protección e á prevención da saúde haxa que pagalos e desta maneira condear a maioría da poboación de Galiza a sufrir as enfermedades e a non poder ter acceso aos tratamentos médicos e ás prótesis necesarias. Polo tanto, estes orzamentos rematan con unha forma de entender a sociedade e con unha forma de entender como tratar a enfermedade, que é a solidariedade. A solidariedade dos sanos cos enfermos, a solidariedade dos que máis teñen cos que menos teñen. É dicir, son, evidentemente, uns orzamentos que matan, que fan sufrir e que acaban coa calidade da vida dos máis débiles neste país. Moitas grazas. Moitas grazas. Polo grupo parlamentario socialista ten a palabra.